petroglifo do home tumbado. Claro, algún vaise facer difícil ver, a min tamén, pero se vedes aí, hai unha alineación de cacelotiñas todas unidas cunha línea en por elas. O significado sabrá, hai miles de anos sabrá o que interpretaban estes homes. Pero aí están. Eu casi diría, e este meu propiamente, que eso podía servir para botar algunha grasa animal cunha fibra e facer unha especie de luminarias, como mariposillas, desas que se poñen a arder no aceite. Pero eu teño moita imaginación, así que non vai facer moito caso. Vale, xa vedes como chove. O ser influencer a veces requiere un sacrificio de carajo. Hala, vou mala.